E aquí estamos no Museo Arqueolóxico porque si vimos a peza do mes. Vainole explicar Marta Martínez e trátase dunha cunca que de novo foi atopada en Castromao, ese lugar de tantas xoias. Ola, que tal? Son Marta Martínez, vou expoñer a peza do mes deste mes, do mes de xuño. Vamos a falar dunha cunca que se chama alpiarsa, é un tipo de cunca que aparece no centro e no sur de Portugal e chega a Galicia en torno a finais da Idade do Bronce, principios do Ferro. É unha cunca moi especial porque nesta rexión non aparecen moitos fragmentos deste tipo, nin moitas cuncas restauradas deste estilo. Entonces, bueno, anímovos a vir por o museo e coñecer esta peza tan especial que atopamos en Castromao. Estes fragmentos atopáronse concretamente en dúas campañas de excavación. Na campaña de excavación de 1978 atopáronse algúns fragmentos, sobre todo na zona da Croa, da parte superior do xacemento de Castromao. Nunha segunda intervención do ano 84 atopáronse outros fragmentos que casualmente casaban cos que se atoparan no ano 78 e foi a partir de aí que se puido reconstruir esta peza. Trátase dunha cunca carenada, estaría feita a man, presenta un polo alto, un bordo esvasado e unha pronunciada carena que se observa aí moi ben na imaxe, unha carena baixa de onde arrincaría o fondo, que sería convexo. A pasta, como vedes, é de cor ocre escura, cunha superficie moi bruñida, o que lle achegaría certo brillo á peza. Está decorada con bandas verticais, tamén brunidas, feitas a dureza de coiro. Isto quere dicir que a pasta todavía está en proceso de secado cando se realiza esta decoración. Que se supón que é de barro, verdad? Sí, é de cerámica. Está composta tamén por desengrasantes de cuarzo, de mica, o que lle aportan certa resistencia á peza tamén. Moi ben, super interesante. Pois moitísimas grazas. Gracias a vos.